Bueno, pois nada, benvidas e benvido a todas as persoas que estades hoxe aquí. Unha vez máis, como facemos todos os meses, temos unha palestra, unha mesa de debate dentro do ciclo Mulleres e Realidades Comuns que estamos organizando desde fai 2 anos aquí no Alexandre Bóveda. Este ciclo de mulleres forma parte tamén das actividades que está levando a Asociación Alexandre Bóveda dende unha perspectiva feminista, como o Clube de Lectura que temos, que levamos xa 3 edicións. Logo tamén está desenvolvendo un proxecto moi interesante, moi necesario, que é de memoria histórica, pero dende unha perspectiva tamén feminista, que se chama, e nunca o digo ben, pero esta vez vou dicilo ben, A Coruña das Mulleres. Porque eu sempre decía, a cidade das mulleres de Cristina Pizá, que é unha feminista do século XX. Bueno, destacar que a Asociación Alexandre Bóveda está levando a cabo unha labor neste ámbito, neste área, que é moi interesante, moi necesario, que ao final se está convertindo nun espacio de referencia nesta cidade. Entón, é de agradecer a María Xosé Bravo, que é a presidenta da asociación, e a toda a xente que colabora aquí. Bueno, hoxe temos a sorte de ter a Lola Ferreiro, porque además... Vamos a destapar un momento para que me besades a cara. Lo digo porque igual alguna de vos nos coñecemos y... Seguro que... Pero vos amichas... Bueno, pois, a ver, Lola Ferreiro, penso que a grande maioría da xente se coñece. Ademais, unha das cousas que máis me chamou a atención en positivo foi que destos 2 anos que levamos de edicións, todos os meses sacamos un cartaz coa actividade que imos desenvolver. No caso de Lola Ferreiro é que empezou a compartirse moitísimo, o sea, de repente nas redes era como é Lola Ferreiro, a parte xente moi diferente. No, que eso tamén di moito de ti, que caes ben a diferentes correntes de pensamento. Entón, bueno, eso, por eso digo que é un luxo ter a Lola Ferreiro, xa sei que a maioría xa coñecedes, pero bueno, ainda así teño que decir que Lola Ferreiro é médica, está especializada en saúde mental e xénero, é tamén activista feminista e tamén forma parte do grupo T de investigación que tamén se dedica a estudar o tema de saúde mental e xénero. Hoxe está aquí con nós para falar sobre os malestares das mulleres e as opresións que os provocan. E penso que despois de todo acontecido neste último ano e medio, co COVID, etc., as mulleres estamos tendo unha saúde mental non sei, penso que bastante preocupante. Penso que está tendo unhas consecuencias importantes. Non sei do tema, pero penso que hai que falarlo. Así que nada, que moitísimas gracias Lola, porque ademais foi moi generosa dende o principio, dixo que sí, deu todo tipo de facilidades e agradecese moitísimo. Así que benvida, espero que todas disfrutedes moito dela. Vale? Gracias. A ver, pues nada, boa tarde. Eu tamén quero agradecer a María Xosé en particular e a Asociación Alexandre Bóveda, tamén a Marcha Mundial, que colabora no asunto, coa que eu teño moito que ver, a Marcha Mundial, refírome. E antes de comenzar, quería decir que se están cumplindo 50 anos, que me parece un sitio moi importante para decirlo, estánse a cumplir 50 anos neste momento da primeira edición de Nuestros Cuerpos, Nuestras Vidas, do colectivo de mulleres de Boston, que supuxo ni máis ni menos un revulsivo, que marca unha sesión despois. Si isto reeditouse despois en 2009 ou 2010 por aí ou algo así, altamente recomendable. Reivindican o uso dos corpos, a reapropiación dos corpos, a sexualidade propia tamén e tal, e entón quería comentarlo porque sempre é un motivo de celebración. E vou ir un pouco apurado porque teño 45 minutos e a saúde das mulleres é inmensa. Inmensa. Bueno, entón, a ver, en todo caso, se faz o favor avísame cando fa entender, por se acaso te preguntas, vale? E se nos escoita, pechamos as... Ben, bueno, pois a saúde, segundo a OMS,
é o estado completo de bienestar psíquico, físico e social e non só a ausencia de enfermidades. Sabedes que parece un chiste, verdad? Tal como están as cousas. Pois así a definiu no 1946, ni máis ni menos. Ben, pero eu o que quería comentar aquí a propósito do título e do tema que nos ocupa era que nós temos que pensar que nos movemos nunha situación que vai desde o malestar hasta o benestar. Primeira trampa patriarcal. Vamos a ver. Se eu coloco nun extremo malestar absoluto e no outro extremo benestar absoluto, hai un término medio no cal non estou ni ben ni mal, parece, non? E isto faise así, ou facémolo así para distinguir que unha cousa é non ter un malestar e outra é ter benestar. Son cousas diferentes. A saúde pode aumentar, que debería aumentar, e aínda que estemos en tempos de pandemia con todo o que eso significou e significa e tal, non podemos perder de vista, ou eu creo que non podemos ese norte. Por lo tanto, cando nos sentimos un malestar, vamos a un centro asistencial a pedir axuda, e se temos sorte, pois nos ve alguén, e se non, pois non. Pero, en todo caso, é para curar un problema que temos ou que sexa de saúde, vale? Ou para facilitarnos unha prevención de determinados procesos e tal. E isto permitiríanos chegar ao medio, é dicir, excluir o malestar, chegamos ao medio e agora que facemos? Pois agora podemos facer promoción da saúde, verdad? Que nos permitiría ir en dirección dun benestar como moito máis desexable, moito máis querible por nós e, sobre todo, moito máis difícil de atingir, porque, entre outras cousas, desde os poderes públicos non se ten en conta esta segunda parte, ou non se é consecuente con esta segunda parte. Ben, a primeira cuestión que quería comentar en relación co xénero é que hai unha desigualdade real, material e probada de desigualdade no acceso á saúde con respecto aos homens, vale? Non é a única desigualdade que hai, pero é unha moi importante. Entón, se temos en conta que a saúde é un proceso, non é un estado, eu estou ben para sempre ou mal para sempre, non, eu estou ben, regular, mal, millor, peor, etc., que aumenta ou diminúe influído por moitos factores. E os primeiros factores son os estruturais, é dicir, económicos, políticos e sociais. Despois abundaremos un pouco, pero unha das cousas que deixou clara a pandemia é que a saúde é un problema político tamén, ou sobre todo, e que en base ás medidas que se tomen políticas, estruturais, sociais, económicas, etc., a cousa vai ben ou non vai ben. Tamén con factores culturais, materiais e simbólicos. Algúnas veces en algún debate vía xente. Como é a imaxe da saúde das mulleres? Eu digo sempre, non é unha imaxe da saúde das mulleres, é unha imaxe das mulleres que repercute na nosa saúde, porque nos colocan en posición de sufrir. Por lo tanto, isto hai que ter en conta. Ben, tamén por factores sociais, macro e micro, e esta vez tamén se viu na pandemia, non? É dicir, a falta, o isolamento, a falta de contacto como factores micro, non? Ou os factores macro sociais, como poden ser a participación das mulleres, a calidade desa participación, tamén influen no noso benestar e no malestar tamén. E por último, factores individuais, que sempre se considerou que eran os importantes. Tú cuídate, non? Eu li outro día un artigo de Ana Freixas, que é unha feminista histórica e tal, que quedaba rayada porque ela decía, vamos a ver, Ana Freixas decía, eu teño 75 anos, levo bastantes anos cuidándome por acción, e fago exercicio, e cuido a alimentación, e bueno sono, e non sei, e agora estou un pouco mal porque teño un problema respiratorio ou cambio respiratorio, co cal fun a un médico, e o médico, sin mirarme, sin auscultarme siquiera, como un problema respiratorio, dixo, señora, usted non está en forma. E ya está. Isto é así. Ben, entón, os factores individuais, o que nos falamos para cuidarnos e tal e cual, pois influe, pero non é nin o único que influe nin o máis importante. Por exemplo, unha das cuestións que nos consigue que nos cuidemos, verdad, é a alimentación. Xa, pero comer ben é caro, moi caro.
e entón non está ao alcance de calquera cousas así, non? E se as descodificamos un pouco, pois está ben. Pois se consideramos que cada un destes factores está atravesado polo xénero e nos entender mellor a saúde. Porque as desigualdades, por exemplo, de clase, que existen e que influen na saúde de todo o mundo, influen máis nas mulleres que nos homens na mesma clase social. A de etnia, máis nas mulleres que nos na mesma etnia. A de todo isto é así. Ben, entón, eso por un lado. Por outro lado, a saúde das mulleres ven históricamente sufrindo un maltrato institucional moi potente que temos que de alguna maneira identificar e tamén sinalar e denunciar para que se vaya normalizando un pouco máis esta cuestión. Ben, entón, nos isolamos unha serie de cousas que constituen un auténtico maltrato a nosa saúde. E a primeira é a invisibilización dos diagnósticos. Agora mesmo hai un par de procesos patolóxicos que se dan sobre todo exclusivamente nas mulheres, que é a endometriose, por exemplo. E outro, maiormente, no 90% dos casos, os 90 e tantos, que é a fibromialgia. Entón, isto todo hasta hai un pouco tempo estuvo invisibilizado, e se está invisibilizado non pode ser tratado. Desde logo, eu non estudiei na Facultade de Medicina cando me tocou, e comprobo escandalizada que se siguen sin estudiar. Pasaron anos, non penso decir cantos, pero pasaron bastantes anos. Entón, a invisibilización dos diagnósticos das mulleres, dos problemas propios das mulleres, é un factor de maltrato absoluto a nosa saúde. Non valorar a violencia de xénero. Despois veredes a cantidade de problemas de saúde que están en relación ca violencia de xénero. E non se valora, claro, porque valorar a violencia de xénero nunha consulta non consiste precisamente en preguntar «Usted está en situación de violencia de xénero?» Ainda non chegamos a violencia sexual, que nos quedamos atrapadas nunha prensa que vamos ao raro e que esteamos tan sanas como estamos. E da cabeza se nos pone así. Fui collendo algunhas ilustracións que me pareceron especialmente bonitas e moi expresivas do que estamos falando, ¿vale? E entón as mulleres sentímonos así. Vale. Entón, por que nos sentimos así? Bueno, pues por todo o que dixemos e por algunhas cousas que ainda nos quedan por decir, pero sobre todo por unha construcción que eu vou empezar a comentar agora mesmo e seguirei, que é a culpa. O sea, a culpa que nos meten desde que nacemos e que nos indican ben indicado de que nos temos que sentir culpables e tal e cual, é a emoción sin dúbida máis perturbadora de todas as que podemos sentir. E desde a perspectiva do xénero, o modelo é absolutamente distinto nos homens que nas mulleres, en cantidade e en cualidade. Bueno, pois a culpa produce a maior parte dos malestares vinculados co xénero. Ben, día 11, unha vez máis, día 11. A ver, hai unha serie de enfermidades, de problemas específicos ou moi específicos que están causados pola violencia de xénero. Mais alá dos golpes, das lesións físicas que pode producir unha lesión física. E entón, debidas ao impacto psicolóxico, é dicir, debidas a ou ben a situación de maltrato non físico continuada, ou ben ao físico e ao outro, en fin, todo isto. E xa nos ven. E falamos, en primeiro lugar, de problemas físicos. Síndrome de dor crónica, fibromialgia, trastornos do aparato digestivo, síndrome de colon irritable e suicidio. Todo isto está en relación nas mulleres ca violencia machista. Sexuais e reproductivas, disfuncións sexuais diversas, e aborto practicado en condicións perigosas. Sabedes que en moitos países non é legal e a ONU en principio fala de todos os países. Psíquicas, consecuencias psíquicas, abuso de alcohol e outras drogas, depresión e ansiedade, trastornos dos hábitos alimentarios e do sono, sentimentos de vergonha e culpabilidade, fobias ou trastorno por pánico, inactividade física, pouca autoestima, trastorno por estrés postraumático, comportamento suicida e autoprovocar e comportamento sexual de risco. Eu creo que con este catálogo, que por outra parte está publicado desde 2003, que non é de antes de 11,
podían empezarse a facer preguntas, verdad, e a espabilar un poquinho o tema da perspectiva de xénero nos servizos de saúde e todas estas cousas. Bueno, pues vamos a correr. Esto lo voy a pasar, que es todo letra, pero porque quería poner un dibujito. Mira. ¿Por qué as mulleres, de alguna maneira, digamos, estamos nesta situación de violencia que moitas veces ni siquiera identificamos e outras veces sí, pero é igual que se non identificáramos porque non nos atrevemos por moitos motivos a dar os pasos necesarios? E xa é o mesmo. Presentemos a Arpía. E tú dices, quen é Arpía? Bueno, pues unha explotadora, a que non obliga a facer cousas sin traza nin xeito, entonces unha pécora nunca é abondo paera, etc. Pero Arpía está na miña cabeza, está na nosa cabeza, cada unha de nós temos unha Arpía na cabeza. Estas son as reglas de Arpía. Arpía está no noso inconsciente, vale? E nos dita o que hai que facer e sobre todo o que non hai que facer. Non te muestres vulnerable. Estas están en español, ainda non tuve tempo para traducirlas. Nunca pidas a ayuda, apáñatela sola, sé independiente, confía solo en ti misma, sé vista rápida y fuerte, trabaja duro, asegúrate de ser buena y estar guapa y ser útil y ayudar a los demás. Parece un catálogo da muller ideal, este de San. Bueno, pues eso le vamos a ir ao lume fora do noso alcance consciente, ¿vale? Y Arpía, e como non as cumpras vas a acabar moi mal. Secuaces de Arpía, bueno, pues, Murga e Telma, axudan de Arpía. Vamos a ver. E entón están día e noite, porque estas actúan de noite tamén. Claro, actúan todo o tempo. Non se dan unha tregua, non? Entonces no te ocupas de tu madre, se madura, si tu pareja no sé qué, pues la culpa es tuya, que eres la que tienes obliga de guardar el equilibrio familiar, etcétera, etcétera, etcétera. Claro, cuando si esto es de noche, porque ella está durmiendo, cuando son o despertador, vamos, tienen las mismas ganas de levantarte y de tirarse por la ventana directamente. Y si me negas, xa volveches a fastidiar, eres a responsable, mira que eres tonto, vas a acabar con tu anai, tú tes a culpa de todo. Esta clave temos que fixarnos que está sempre detrás de cada unha das mensaxes que recibimos da nosa Arpía. E isto é o que nos pasa na cabeza, tenho que, e así nos... E non nos deixa ni procrastinar. Eu procrastino, riego plantas, limpio ventanas, plancho, paso cerro, o sea, un lado, e ven Arpía e dice, a traballar. Porque si no, sientes realmente mal. Entonces, ¿cómo nace Arpía? Este é o asunto. ¿Dónde saiu Arpía? Ben, pues Arpía saiu de que nós, cando somos pequeninas, acudimos a nosa nai, lógicamente, porque a persoa muito inmediata que temos e a figura de apego principal. E entonces ese niño tal, non me molestes, si te cortaste dentro que non soporto sangue, esto pasa a veces. O pai tamén ten o seu papel, que está ausente, permanentemente. Entón a nai di que non pode máis, a filla di que a odia, en fin, hai unha relación conflictiva coa nai porque impón normas, non sempre va clave, e porque non acolle as nosas demandas, e co pai por ausencia absoluta. De hecho se va el padre. Y algunas veces, y esto Francis Bowman, que é autora deste libro que é altamente recomendable, chama de merda bella, e vai estrando merda por todo o campo afectivo. Pero isto sempre coa rapaz respecto ás máis ou tamén respecto aos nenos respecto ás máis? Os nenos respecto ás máis teñen que ler infinitamente máis grave, e por tanto non construen a obligación que é o que nos machacan. Ben, e seguimos así ca mesma historia, e seguimos estrando merda, e vou pasando moi rápido porque claro, ben, hasta que acabamos sendo a nai da nosa nai moitas veces. A nai, estoy mal, mira como me hace sentir, mira como me pongo, mira como me tal, e sin desculpa, e a continuación poder ser a nai da nai.
arpía. Y entonces, que nos axuda a sobrevivir? Pois arpía. Entonces, soy arpía, sabedes que arpía é moito máis solenciña, moito máis tal. Soy arpía, te protegeré, estaré sempre contigo, tendrás que hacer caso a todo lo que yo te diga, e aquí ven a primeiro vínculo progreso. Eu protexo te diré iso te tal, pero dices que me facer caso a todo o que te diga. E aí construimos o que chamamos o superhéroe, o superior. Aí están todas as normas, aí está todo o que arpía quiere que hagamos. E así estamos. Esta imaxe representa moi ben o que desde o meu punto de vista é unha presión que temos que abordar tamén, sobre todo as feministas. Porque al tengo que tradicional de arpía, temos outra arpía na cabeza que é non teño que. E eu ahora sou feminista e podo facer desto, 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 desto. Sin ter en conta o malestar que nos causa pola busca facer desto iso. E a culpa é a culpa, desde logo, isto é así, ¿no? A ver, as nenas, e isto sí que teño que contar, que me pasa un poquinho, a ver, entón, as nenas educadas en clave patriarcal non se nos consiente, non se nos permite ter desexos propios, porque o patriarcado nos expropiou o desexo sexual e para iso necesitamos que nos expropien todos os demais tamén. Se enfrenta as normas de arpía. Se teño un desexo, entón sinto culpa. E a angustia. Entón reprimo, sin eu intervir, o meu inconsciente reprime o desexo. Ese desexo queda aí abaixo, non sou consciente do que eu teño. E entón, que fago eu co desexo? Porque un desexo finalmente non é máis que o emerxente dunha necesidade. Se eu desexo algo é porque preciso algo. Falamos de desexos genuinos, non de ter unha moto último modelo. Entón, subimos os desexos. E que quere decir neste caso? Pois que fago meus os desexos do outro. É dicir, eu collo ao outro que teño carón a meu irmán, a meu pai, posteriormente a miña parella se é un home, etc. E os seus desexos son os meus, fago os meus. Satisfacer os seus desexos para mí, a mí me provoca un certo bienestar. Muy pouco, en relación con que me provocaría satisfacer os meus, pero non sei que non sei cales son. Pero, claro, isto construe a abnegación, non? As mulleres temos que ser abnegadas porque senón somos excluídas da sociedade, digamos. Non, claro, o problema é que reprimir os desexos causa frustración. E a frustración activa a agresividade. Pero é que as mulleres non podemos ser agresivas. Como se iso fuera posible. A ver, é dicir, a agresividade funciona por si só, é un impulso. Cando algo nos frustra, actívase como obxecto de destruir algo que nos frustra. Pero como as mulleres non podemos ser agresivas, pois a agresividade que nos causa temos que reprimida tamén. Porque nos causa culpa e nos causa angustia. E que pasa con esa agresividade? Porque se volve contra nós, é dicir, desprázase, redireccionase e fai-nos daño por acción. E este construto explica moitos dos nosos problemas. De saúde, me refiero. E claro, unha persoa negada e autoagresiva desde logo unha persoa sumisa, isto está claro. E esta é a construcción importante. Como funciona? Pois así. A negación provoca falta de cuidados porque eu estou tan ocupada atendendo aos demais que non me cuido. A falta de cuidados implica expoñerme a riscos de diversa naturaleza e todo eso provoca insatisfacción que eu resolvo, se non sei facelo ben, pois con máis negación porque estou lendo en mí que non son moi negadas. Autoagresividade provoca que me faga daño directo, por acción, non por ausencia de cuidados, por acción. Isto provoca problemas de saúde diversos, entre outros autoinmunes, por exemplo. E os problemas de saúde causan frustración, porque doi, porque pica, porque estás incómoda, porque non respiras, ou porque non estás en forma, señora. E
E a frustración como a resolvemos? Pois con máis autoagresividade, porque non podemos ser agresivas. Dar unha patada al primer rollo que anda de nada. Pero, sabe, non ser abnegadas provoca culpa, por lo tanto tendemos a ser cada vez máis. E non ser autoagresivas baixo a trampa de que non podemos ser agresivas tamén provoca culpa e, por lo tanto, tendemos a ser cada vez máis. A exposición ao risco provoca culpa e os problemas de saúde tamén. E ademais tendemos a identificarlos moitas veces, sobre todo problemas destes insidiosos, crónicos, que doen, que tal e que cual, se son castigo divino. Bueno, vamos a ver, Dios, suponiendo que exista, que mucho suponiendo, ¿verdad? Dios sí me dice. Esto lo libre de todo. Pero sí que un autocastigo moitas veces, porque a culpa, o sea, cando sentimos culpa, necesitamos un castigo para que diminúe. E moitas veces nos castigamos inconscientemente. Por exemplo, recomendo, señoras, e isto é moi importante, se temos necesidade de sufrir, meter unha pedra nun zapato, que se sufre moitísimo, pero poderá sacar ti cando te diga. Vale? No, pero non la sacan, non se les dice. Bueno, pues cometen as pedras. Es tipo simples que che veña por non facer isto, que che veña unha enfermedad desta tal, pois se che das más, despois non podes prescindir de ela ainda que queiras. Vale, vamos a ver. Vamos a ir acabando, ¿verdad? Sí, ¿no? Ya no queréis nada. Vale. Mirad, esto era lo que os decía antes. Nos podemos incluso de sufrir chegar a matar a tía. Pues yo hago lo que me da la gana, que con eso feminista, yo me voy y vengo y hago y vengo y me cuido y me voy y me vengo y tal y tal. Dejamos un cortar pie y tiramos ao mar, e xa está, xa non nos para aquí, mirad lo que pasa despois. De repente, cando estamos regresando para casa, xa a tía multiplicada por 1000 e mirad que caleta nos calaremos, non sabemos o que nos va a hacer. Bueno, esto vémoslo despois si queredes, porque ben, Clemente de Alexandría, que como veis por esta cosa redonda que le ponen era santo, decía en los años del 50 a 215 después de Cristo: todas as mulleres deberían morrer de vergonha ante a idea de ter nacido tales. Esto quinta esencia digamos, a calificación das mulleres desde o monoteísmo griego. A vergoña, un dos elementos da vergoña é a culpa, Parece que non é importante. E entonces, pues aí andamos. Las soluciones eliminables, señoras. Bueno, pues, entón, coñecer os nosos dereitos e axudar a que as demais persoas os coñezan, as demais mulleres. Desde logo asumilos, non só coñecelos, asumilos e axudar as demais a que os asuman. Diminúe ou elimina a culpa e, polo tanto, tende a facernos menos abnegadas e moito menos heteroagresivas. Para o que hai que organizarse. Si non, non podemos intercambiar este tipo de material con outra. E entón así poderíamos nosotras, digamos, prescindir da culpa, botala fora, despeligrarnos dela. Porque, decía Frida, amurallar o propio sufrimento e arriscarte a que te devoren es lo interior. Por lo tanto, pola vida e a saúde das mulleres e das nenas, despatriarcalicémonos e despatriarcalicemos a vida. Muchas gracias. Supoño que haberá bastantes preguntas. Culpabilizar nunha consulta sanitaria da profesión ou da especialidade que sexa, non importa, porque é general, vamos a ver. O de culpabilizar é demoledor, claro, porque probablemente moito porcentaxe do mal que aqueixa a muller é debido ás culpas.
se ainda encima de botarnos máis, é terrible, non? Pero tamén é verdade que ti e máis eu, entre outras, temos a experiencia de que isto se pode identificar, non? É dicir, que as profesionais da saúde, sexa cal fora a especialidade, inicien procesos de reflexión colectiva en pequenos grupos, desexablemente en pequenos grupos, sobre este tipo de contradiccións. Axúdanos primeiro a identificarlas cando se producen e segundo tamén a habilitar solucións para iso, non? Nos temos unha colega, amiga, compañera de curro e tal e cual, que se quedou con a corda de quen asume a responsabilidade, entón, en aquel taller. Entón, claro, aprender a decir, a ver, esta persoa, aínda que o sistema non nos trate como tal, somos maiores de idade, normointeligentes e mesmo moi inteligentes, porque se non nos habíamos extinguido a base de agresiones, por lo tanto temos perfecta capacidade para decidir sobre nós. Non fai falta que nos veña ninguén a decir o que temos que facer, a reñirnos se non o facemos, ni a culpabilizarnos se o que queremos é outra cousa. E si eu creo que si é que a pandemia puxo de manifesto de unha maneira palmaria, terrible, terrible. O dos. Non, en relación ao que estabas ti comentando e ti antes mencionaches o teletraballo, a mí me parece que, por exemplo, o teletraballo é unha trampa, o sea, que como idea, se estivera ben regulada, sería moi boa, pero o caso non é así. Ao final o que está fomentando é que as mulleres estén todavía máis illadas, que encima teñamos que ser multitarefas, porque estamos na casa, co traballo, cos fillos, fillas interdependente, e sobre todo xa, como non tes con quen compartir os problemas da empresa, ao final, a nivel sindical, tampouco pode ser, o sea, a mí no traballo, por exemplo, sí que me parece, en termos de illamento, de saúde mental, unha trampa que a COVID veu aí a... O sea, que o patriarcado está aproveitando para colocar, para que nos volvamos outra vez ás casas, en realidad. Levan anos en este intento, non sei se vos dades conta que a maternidade, por exemplo. Bueno. Sí, eu tamén estou de acordo. A mí que me sorprendeu moitísimo todo isto que di Cristina, eu comparto 100%, pero xa cando por fin apagas o ordenador e, por lo tanto, ese tempo que vai desde aí a tratar é para ti, para a familia, para ti, para cual, resulta que desde o traballo interrúmpete moito máis que ao teu compañeiro. Pouco respeto, non? Porque isto todo é un estresor, o sea, genera un estrés, unha irritabilidade, un mal rollo que logo non podemos desafogar, porque non podemos ser agresivos, non podemos. Entón, todo isto é unha IVA moi importante para a nosa saúde, claro. Eu creo que a principal perda de saúde das mulleres ven debido á sobrecarga que temos e que nunca se equilibrou ni cos homes ni cos servizos comunitarios. Nunca nos liberamos desa carga de cuidados, máis traballo profesional, máis, etcétera, etcétera. E unha cosa que me sorprende moito dos centros de saúde, de todas maneiras, así como usuaria que son, a veces, primeiro, que fan dependente dun comprimido. O sea, é unha medicina que non cura, por que eu vexo. Por exemplo, a hipertensión, que debe ser algo común, non entendo como hai que estar de por vida tomando un comprimido. Que avance ese, a ciencia, que non cura. E por outra parte, que teñen que vexo as doutoras e doutores, por exemplo, a ver, sobrepeso. Se tes sobrepeso, todo é por o sobrepeso. Que xa non hai máis... Usted non está de forma, señora. Ou é degenerativo e é desacertado. Tes algo degenerativo e hai que asumirlo. Entón, digo, pregunto eu, digo, pois non sei para que esta profesión, porque ou dependes dun comprimido, ou é degenerativo e asume, ou és ti porque faz algo mal porque tes sobrepeso. A ver, pero en todo caso, eso de eres ti porque estás porque tes sobrepeso é das tres suposicións a máis explícita, pero as outras dúas tamén levan que o problema é teu, que a culpa é túa, a ver,
Vamos a ver, a hipertensión, se non é debida ao sobrepeso, é debida a cousas que che inducen a tomar unha pastilla, según eles. Non nomeamos ao longo desta palestra, deste faladoiro, o papel das multinacionais farmacéuticas, pero poderíamos, e deberíamos. A ver, así como hai un deterioro colectivo da saúde, neste caso pola pandemia, noutro caso por unha crise económica salvaxe, cousas así, entón aumenta o consumo de medicamentos diversos. Moitos dos cales son que por sí sós de cronificar un cuadro e fábrica de saúde mental, por exemplo, vale? Entón, no medio da xente e das multinacionais farmacéuticas que están facendo o puñetero agosto, está os servicios de saúde, porque eu non teño acceso como usuaria a unha multinacional farmacéutica, eu teño acceso a miña médico ou meu médico, que me dá lo que sea para tomar, e que tú dices, pero a mellor non é unha cuestión de pílula, é unha cuestión de escoitar a persoa que ven, de intentar comprender o que nos está transmitindo, de intentar identificar que necesita, de intentar axudarlle a ver dentro da súa situación como podemos facer para conseguilo. A ver, que me estás falando de cousas que eu sei que son moi comuns, pero eu non estou de acordo con que se fagan ese tipo de historias. Creo que hai outros modelos de asistencia moitísimo máis democráticos, por chamarle de alguma maneira, e moitísimo máis saudables. Está ben o de democráticos, porque é certo que non podes elegir, nin decir que non. Claro, porque se o faz, xa quedas sin nada para toda a vida. O sea que, por eso digo que, en definitiva, nosotros ahora temos que pular como cidadás e como profesionais, as que o somos, ¿no? Pero sobre todo como feministas, por democratizar un pouco a dimensión asistencial da medicina e das ciencias paramédicas tamén, e temos que dar alternativas para o cal temos que construirlas primeiro, porque ninguén, fíxate ben, nos teñen convencidas do contrario, pero ninguén, absolutamente, sabe máis dos teus males que ti mesma, porque es que non sintes. Eu podo che medir a tensión con un tensiómetro, e ya está, e sei cuánta tens, sí. A ti que che provoca, sobre todo, primeiro, que efectos che provoca a hipertensión, e segundo, que é o que che provoca a ti a hipertensión, porque son procesos complicados, a veces. Si non se exploran, como decían as catalanas estas, non? É dicir, un 25% máis das veces que unha muller vai a unha consulta se menosprecia o que vai dicir ali ou o que vai procesar e se lle receta un psicofármaco. Entón, claro, vamos a ver, o sea, os estudos, por exemplo, de prevalencia, de casuística que hai de saúde mental feitos no social, estudos sociais, efectivamente ponen de manifesto que as mulleres temos algún tipo de alteración de tipo depresivo e ansioso un pouquinho por encima dos homens. Xa, pero é que o 80% dos psicofármacos que se venden nas farmacias son consumidos por mulleres. Por lo tanto, e desde logo a diferencia non sube un 10%. Que facemos con iso, non? Tamén, porque iso temos que considerarlo. Pero, digo eu, sempre cando, o sea, se ti anímicamente ou mentalmente non te encontras forte ou con alegría de vivir, Sí. que mal ten en que unha pílula se poida dar esa dosis de optimismo que ti pola túa naturaleza non das alcanzado ou pola túa problemática. Estades en contra de que se tomen solucións de psicofármacos? Non, non estou en contra, que a veces mesmo me parece imprescindible. Non estou en contra, por lo tanto. Pero
hai que ter presentes dúas cousas. Unha cousa é o uso e outra é o abuso. E se está abusando da prescripción de psicofármacos a mulleres, non a homes. E eso non me parece ben. E segundo, temos que ter presente que cando estamos tomando un psicofármaco que evidentemente nos quita ansiedade, vamos a poner por caso, nos sube un pouco ánimo, se temos un pouco de tal e cual, é un tratamento sintomático, non resolve o que queira que che provoque a ti ese problema, ben? Simplemente palía, é como se tes febre tomas un antitérmico, baixache a febre, pero logo despois hai que mirar a ver de onde ven esa febre e atacar a causa de base, porque se non volverache. E claro, tú non vas a estar toda a vida tomando un antidepresivo ou un ansiolítico para non estar ben, sino un pouco menos mal. Habrá que buscar a solución, sabes, noutro lugar. Isto non quere decir que se unha persoa necesita nun momento dado tomar un ansiolítico ou un antidepresivo, pois habrá que darlo, claro. Eu non sei, quero decir, non teño problema. Pero con esas dúas cuestións... Pero está claro, o sea, cando alguén ten que tomar un ansiolítico ou un antidepresivo, debería de ser a plazo limitado de tempo, non... Vamos a ver, partindo da base de que cada caso é un mundo, vale? O prazo vai non limitar que a persoa vaya mellorando do seu cuadro. Moitas veces saberás como que a veces pues, parece que te encontras xa estupenda, ¿no? Sí. Y entonces paulatinamente vas diminuindo a cantidade hasta deixar e resulta que chega, pasan 2-3 meses e empezas outra vez a ir pico abaixo. Sí, eso pasa. E se eso pasa, eso que quere decir, porque se o problema é que se suprimiu o psicofármaco demasiado pronto, non tarda 3 meses en rebrotar a cousa, é máis inmediato. Pero se rebrota os 3 meses será porque a causa de base que provocaba o problema non foi abordada. Isto é así, imaginemos. Entón, se tú tens, por exemplo, a ver, se unha persoa ten, por exemplo, moitísima angustia, sinte moitísima angustia, nun momento dado, evidentemente hai que dar un ansiolítico, porque con esa carga nin siquiera estaría en condicións boas para iniciar un proceso psicoterapéutico. E unha vez que lle baixou, porque isto lo baja a cosa inmediatamente, entón é cando hai que iniciar o proceso psicoterapéutico, porque se non se inicia, ou a persoa está toda a vida tomando un psicofármaco que vai necesitada e vai aumentar a dose, que lle vai provocar uns efectos secundarios, que lle vai, en fin, ter unha serie de inconvenientes, ou pois vai a volverse a poñer mal cando deixe, se non se resolveu a situación que o ocasionaba. Bueno, entón, claro, vouche poñer un exemplo como moi, desgraciadamente, bastante frecuente e, desde logo, nada desexable desde o meu punto de vista. Unha muller en situación de violencia de xénero na súa casa, vale? Non hai violencia física, non hai unha violencia psicolóxica extraordinariamente chamativa e, polo tanto, a muller solo sufre os efectos, non sabe chamar de violencia machista o que le está pasando. Pero ten un cuadro de ansiedade, ou depresivo, ansioso, ou o que seja. E entón vai ao seu centro de saúde en primeira instancia, que onde hai que ir. E entón o médico ou a médica que atende, evidentemente non explora esta situación. Entón a muller di que está cansa, que está triste, que está nerviosa, que durme mal, que non sei que, tal e cual. E cando dixo todo isto, a médico ou médico receta un ansiolítico ou un antidepresivo e manda para casa. E cree realmente que isto vai resolver o problema? Porque eu creo que non. É dicir, eu creo que isto pode que a muller este un pouco máis tranquila, por chamarle de alguma maneira, no sucesivo, pero mentras que está recibindo esa presión todos os días, e non vincula o seu malestar con aquilo que a provoca, pois non vai poder resolverlo. Por eso digo que buscar o equilibrio sería moi interesante nos servicios de saúde, moi interesante. Xa, pero para eso sería preciso
contratar moitísimo máis psiquiatras, psicólogos, quero dicir que porque os ansiolíticos están ben para normalizarte, pero logo precisas unha terapia. E ti cando vas ao médico de cabeceira tampouco ten moito tempo para escoitarte, quero dicir que ten 50 pacientes despois. Quero dicir que é complicado, que hai que xerar máis plazas en saúde mental, de maneira que un médico de cabeceira, o teu médico, te poda derivar directamente a unha terapia, que é donde realmente, bueno, tomas conciencia do teu problema e podes poñerlle solución, vamos, entendo, Absolutamente, e non só, eu vou máis alá, mira, nós evidentemente estamos pulando ahora mismo para que haxa psicólogas en atención primaria, non as hai. Sería moi interesante que as houbera e axudaría moito. Pero é que ademais teñen que ter formación en xénero. E a formación en xénero, en saúde mental concretamente, non consiste nun curso de 20 horas. É moito máis complexa, moito máis longa e tamén moito máis interesante, porque non decilo, non? Entón, se nosotras estamos colocando, é dicir, por iso o proceso temos que ter en conta todos os factores a vez. Hai que aumentar, polo tanto, a dotación de persoal na materia da saúde mental, psiquiatras, psicólogas, etc. Pero tamén hai que propiciar ou articular maneira de que teñan formación en xénero. Das facultades saíse sin ela, tanto da Facultade de Medicina como da de Psicología. ¿Quién tendría que estar encargada de esa preparación en formación de xénero? A ver, en primeiro ¿Quién lugar, debería de abarcar ese...? En primeiro lugar, a universidade, como institución, ten a obriga, porque está incumplindo a lei, por outra parte. Se tú lees a lei de protección integral fronte a violencia de xénero, que é de 2004, por lo tanto van 17 anos alá, incumple flagrantemente os primeiros artigos que son os que falan desto. Entón, en primeiro, a universidade tería que modificar os planes de estudos para introducir esta cuestión, non para excluir outras cousas, para introducir esta cuestión. E en segundo lugar, a institución responsable de que esas profesionais estén contratadas, que neste caso sería o Sergas, terá que habilitar os mecanismos necesarios para a formación continuada. Que, insisto, cubre o expediente con un curso de 20 horas ou de 10 horas, e ya está formada la peña. Entonces, la peña se caga por la patilla, esa peña que está tamén formada, que o sei eu que logo non contan a mí, tamén formada con curso ese de 20 horas, salen ali, métese nun despacho, ten que escoitar unha narrativa complicada que as hai, moito, e tal, e se caga por la patilla. Por favor, un pouco de respeto polo personal sanitario, polas mulleres e pola boa praxe, non? Entón, eu creo que sí, que esa dimensión reivindicativa non podemos esquecernos dela, vamos, de ninguna maneira. Esa problemática non só pasa no ámbito da saúde mental, pasa tamén no ámbito jurídico. Hai falta de formación nos centros educativos, nos centros escolares. Por eso digo, en que sería un apartado que habría que impartir en diferentes... En todos os sitios. Pero é que, vamos a ver, non é que eu, que son bastante lercha e bastante, en fin, botada para diante o que estou inventando, é que sai na lei de 2004, que é unha mierda de lei, pero que eso o recolle. Pero se é unha mierda de lei que aún encima non se cumple nos seus aspectos máis fundamentais, a ver onde imos parar. O sea, isto hai que ter en conta. Hai un libro que fa precisamente o fío do que acabas de comentar aquí, que se chama Cómplices, violencias machistas institucionais, donde fala donde fai unha análise do problema desde a perspectiva do xénero, da revictimización das mulleres nos dispositivos sociais, na policía, no xulgado, no sei onde, tamén na saúde, e insiste tamén na formación e no modelo de formación que sería desexable, etc. Mira, eu quería dicir que a formación é que tenía que ser dende que a nena ou o neno entra na escola. Eso quitaron todo. Bueno, nunca
nunca houbo clases No, pero houbo que había quitar. igual. Absolutamente. Absolutamente. E logo, en relación ao que decías de canto sufrimento provocou e cantos problemas de saúde provocou a pandemia nas profesionais sanitarias, hablo xa en femenino, non sei se sabedes que o Sergas, aquí, en Galicia, anunciou a bombo e platillo que, claro, que iba a apoiar e que iba a dar apoio para que esas profesionais, bueno, tanto masculinas como femeninas, poidesen, pois, un apoio, unha axuda. E sabedes cal é o apoio e a axuda? Charlas online, que tes que ver fora do teu horario laboral, evidentemente, porque non te dan horas para charlas online. Ese é o apoio que está dando os Sergas as profesionais sanitarias. E outro apoio que dá é que en casi todas as especialidades contrataron máis xente para a pandemia, cando a hora que baixou a calle, moitísimas a calle. Despois de estar, moitísimas alumnos, a maioría mulleres, despois de estar dando o callo, infectándose moitas delas por falta de medios de protección, etc., así me lo agradecen. É que é tremendo, tremendo. Nada, quería decir ao marxen desto algo que apareceu aí, que a culpa eu teño que, vale, que está na vida de todas, creo, teño que a desesperanza que chega a formar en ti este teño que, a falta de ilusión, e despois un pouco o hilo das que estamos ao pé de cañón, non son profesionais sanitarios, sois de servicios sociais. Temos etiqueta esta tamén de esencial, que creo que nos la metió moi doblada, a etiqueta de profesional esencial, o único que fixeron é meternos máis culpa, máis teño que, é máis desprotección, máis queme, bueno, no noso caso, ni siquiera vacinadas, vale, ni siquiera charlas, ni siquiera nada, ni eso, pero seguimos sendo profesión esencial, seguimos con esa etiqueta que para mí eso, una tiene muy doblada, mucho, porque además, é verdad que a maioría das profesiones esenciais estamos nós. Sí, non sei o nivel de, a verdade, a porcentaxe na medicina, pero bueno, en enfermería, armadora, en auxiliares, xa limpeza, en servicios sociais, pois non vos digo nada, creo que hai un rapaz entre todas as que somos. E bueno, gustoume ver se teño que, porque tremendo, di moito, e a veces temos que ter tempo para nos, para o que sexa, o autocuidado. E ademais desapareceu unha cousa que eu, en infancia, por exemplo, lembro as mulleres da idade das miñas aboas, das miñas aboas, tías, saben da nai e tal, reuníanse casi todos os días ca disculpa de... porque elas inventaban a maneira, de todas formas, ¿verdad? De coser mismo, ou de ganchillar, ou de fora, pero sobre todo falaban. Isto era absolutamente beneficioso, era absolutamente beneficioso, e agora desapareceu. E isto hai que recuperalo, non xa que estamos, podemos reunirnos simplemente para falar, pero un grupo de mulleres pequeno que se reúne para falar con regularidade das súas cousas é un grupo de terapia, ni máis ni menos. Eu estou en dous clubes de lectura, Martín Alexandre e no Concello de Narón, de lecturas feministas. Ao final, penso que é máis terapia que outra cousa, porque ademais compartimos, pois eso, as miserias, as contradiccións, as vivenzas, as experiencias, de verdade, é terapia. Ademais, xa hai cousas que moitas veces a xente non é capaz de verbalizar e de repente diz, pero te pasa mesmo a ti, Non son un é bicho raro, maravilloso, maravilloso. Importantísimo. Verdad, Ana? Pois a mí me gusta animar a que se fagan grupos para o que sexa de mulleres, porque realmente os beneficios son inconmensurables, de verdad. Non sustituen as responsabilidades da administración, pero nós tamén nos temos que axudar, finalmente somos un movimento dinámico, non en marcha, e isto é importante. Bueno,
temos que ir pechando. Así que, bueno, que un placer, unha maravilla. Espero que todo o mundo sae contentísimo de aquí. Muchísimas gracias por estar, Lola. Foi un placer conhecerte en persoa, escoitarte. Bueno. Espero que teñamos outra oportunidade para profundizar máis, porque para mí quedou corto. Pero aquí sabemos todas. O sea, grazas a vos, primeiro, por organizarlo, e segundo, pola participación, que foi interesantísima. E pola paciencia de ter que aturar este paso vertiginoso de tiempo. Moitísimas gracias a todo o mundo.